Comeza o Galiza Metálica. Coñece a túa cultura, coñece as túas bandas, coñecio co Galiza Metálica. Moi boas, son Pate Castro. Benvidas e benvidos a outro Galiza
Metallica, o teu programa de radio 100% rock e metal galaico. Desta volta neste episodio número 94, máis galego ca nunca. Prepárate para 3 horas cheas de música galega interpretada por bandas galegas 101%, aquí na Antena Miñona 106.0 FM en Braga, Portugal, e como non na Galiza, tanto en Radio Piratona na 106.1 de Vigo como en Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos na 93.9. Non te perdas os nosos episodios en directo. Tes varios días, pero sobre todo, se non podes chegar, que saibas que tamén nos podes atopar en plataformas como YouTube ou iVoox. E que decirche máis? Pois que estou desexando estar en este gran templo da perversión sónica con meu compañeiro, o gran imperatore Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show, que teremos o igual que moita xente que vai a pasar polo Galiza Metálica, desde ouvintes a grupos entrevistados. Ai, que máis che vou a decir? Pois que comenzamos con Barbarian Prophecies. Eles deixáronos a súa versión de Detroit Rock City dos Kiss. Brutales esta xente que próximamente o 15 de marzo estarán en Lamego, no Lamecum Metal Fest. E agora, despois de Barbarian, nos vamos con Elefantes Mutilados, porque eles estarán o día 22 de febreiro no Porriño con Malqueda, a banda pontevedresa que está rompendo. Vamos alá con Elefantes Mutilados e o seu Your Life is Also Your Death. Estás escoitando Galiza Metálica, onde se escoitan os sons máis roncos da Galiza.
Estás a escoitar o Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta, que por fin acaba de chegar a este gran templo da perversión sónica chamado Galiza Metálica. Moi boas, Filipe. Olá, Pati. Olha, desculpa o atraso, mas estava muito trânsito. Sabes como é que é esta circulação aqui pelas ruas de Braga? Às vezes é extremamente caótico. Mas chego a tempo de curtir uma grande sessão do Galiza Metálica. E esta noite promete ser simplesmente devastadora. Que ben sonan as túas verbas. A verdade, encántame ese sonido da perversión destructiva dun bo metal tal como que acabamos de escoitar. Eles son Dark Embrace, unha banda coruñesa que sacou fai ben pouco Land of Witches, un traballo interesante. Sim, um trabalho bem interessante, tem muitas influências de vários géneros de metal e é mais um dos lançamentos dos Dark Embrace pela editora alemã Massacre Records, um trabalho que soa bem orgânico. Aliás, foi gravado nos Sandman Studios, se não me engano, pelo Carlos Santos, um grande trabalho que deverá ser degustado por esses pobres miseráveis que nos escutam aí, desgraçados, vibrando com cada momento do Galiza Metálica, porque estes decíbeis insanos, selvagens, a isso proporcionam. Obrigado, escultor. A verdade é que foi brutal o que estivemos a escoitar, chamase A Blaze in the Sky, pero o que isto é muito black metal, A Blaze in the Sky, muito black. E nos vamos a quedar aí na zona da Coruña, que te parece? Vamos ficar com mais sons bem negros, inspirados no folclore galego, Sí, claro, é que, a ver, despois de Dark Embrace e este país das bruxas, nos vamos a ter que meter de cheo na terra e na nai, nesa proclama da nai que imos a escoitar de Lóstregos. Nos vestixios onde falan os montes, baixo manto das follas, cando abren os portais.
Sempre a rachar, sempre a flipar con grandes bandas galegas. De esto se trata este episodio número 94 do Galiza Metálica. Recorda que estás escoitando un programa de radio internacional feito en dous idiomas, sí, en galego e aquí, como non, em português, não é? Claro. Em bracarense, em minhoto. Estamos creando aquí unha fusión de linguas que nos parece máis que interesante, porque as escenas do norte do Portugal, escenas metaleiras, máis as da Galiza, pois tampouco é que sexan tan diferentes, e moitas veces creemos que unha escena máis misturada convírtese en algo moito máis forte, e moito máis en momentos como este, no que a nosa población metaleira está se convertindo en xente maior, sí, estamos madurando. Increíble. E xa que estamos madurando e temos unha idade, pois vamos a escoitar cousas ben feitas, e para eso hai que ampliar as fronteiras. É verdade, e depois do som bem negro, aquele metal bem negro inspirado no folclore galego dos Góstregos, com um tema bem interessante, já me perdi por ali, como é que ele se chama? Deixa eu ver. Terra. Não, Proclama Terra. da Nada. Proclama da Nada, isso, né? Exato. Vamos ficar com o regresso dos Arson Tides. Eles preparam-se para lançar um novo trabalho lá para o final deste ano de 2025, mas já vão lançando, pouco a digamos, pouco, esmolas aos pobres desgraçados dos fãs que anseiam por material novo há algum tempo. Vou lançar um single, assim, peguem lá, vão divertindo-se com isso, por enquanto não sei o novo trabalho. Vão apreciando isso. Como se chama este novo? E a cena soa bem, Grievance. Eso, ese nome, Grievance. Vamos a escoitar algo tamén moi interesante, porque aparte destos Arson Tides, que prontamente van a estar en concerto, que o sério, saibas. eu sei que sim, com os Gol como Erte, não é? Sí, isto no Larga Vida ao Arcanjo Tour. Ai, que é a antecipação ganas do Festival Arcanjo, não é? Que se realiza em Ponte Areias entre os dias 19 e 21 de julho. Mas isto tem uma particularidade. Onde é que eles vão estar ao vivo? Tens informação? Pois van a estar na Coruña, na Filomatic, e en Vigo, no Transilvania, onde tiña que ser o día 28 de febreiro na Filomatic, na Coruña, e o día 1 do 3 na Transilvania, en Vigo. Despois sí, volven para Oviedo, pero bueno, nos a Oviedo xa nos queda no Gong Galaxy Club, não é? Exactamente. Mas temos duas datas na Galiza a não perder, portanto, o Gol como Erte é para destruir completamente. Eles que fazem um som que caracterizam como Chicano Mosh, ou algo assim. Chicano Mosh. Bem interessante, e cantam em castelhano, não é? Sí, para quem não sabe. Para quem non saiba. Van a estar con Arson Tides, que acaban de sacar este novo traballo e que seguro que están a tope tamén cos Locomuertos. Vamos degustar este single destes rapazes de Vigo, não é? Eles são de Vigo, não é? Sí, claro. Bueno, xo desgustamos, non? Xo degustamos ou da Terra non? das Luzes. Não, vamos degustar agora. Ai, por Deus, xa non me acordaba. Depois daquela dose dos Góstregos, eu percebo que fiques completamente fora de ti, não é? E que imos a escoitar deles? O Grievance, então, Pati, estás desorientado. Eu sei que estes sons, estas descargas de decíveis é que me quedei aí pensando solo con Locomuerte. Sí, estava já louca de muerte. Sí, vamos a escoitar o Grievance, despois xa seguimos, venga. Vamos agora. Galiza Metálica, electrizando os teus oídos dende 2022.
live your life, but if not what you wanna try, don't waste your time. You have one of your fucking life. Life is always not enough. When your clock is time to suffer, get away from me. Run this one, run away from me. Suffer, get away from me. Run this one, run away from me. Fuck! What's in the job? Cross, let's run. Cause of mistakes. Fuck! It's so late to recover. Shine, raise a sucker. Wait, clock to clock. Just one more time. Closer. Love is always not enough. When your clock is time to suffer, get away from me. Run this one, run away from me. Suffer, get away from me. Run this one, run away from me. Non te esquezas e contacta co Galiza Metálica en galizametálica@gmail.com. Un afectuoso saúdo para Pati Castro e a comunidade de Galiza Metálica. Nas redes identifícome co alcume de Gallego Errante. Aínda que levo anos vivindo lonxe da Galiza, manteño unhas raíces moito fondas nesa terra. Bon, pois gustaríame facer unha recomendación musical. Neste caso, o tema O Espertar do Xerión, incluído no disco Cantares das Loitas Esquecidas, de Xerión, un dos meus discos preferidos non só da Galiza ou da España, un dos meus discos preferidos de todo o mundo. Saúdos de novo e mil grazas pola labor. Aburiño. No castelo de ruina, que sana sin concluir.
Dale aí, forza. E así estamos Nada escoitando na Nada 106.0 FM de Antena Miño en Braga, Portugal, na 106.1 de Radio Piratona de Vigo e na 93.9 de Ferrol e Terra de Trasanco. Estou aqui a rir porque é uma noite com muita turbulência Sí, ruidosa eletromagnética. principalmente aqui no meu microfone. Não é? Sí, aí Nada, están aqui os neutrinos a tope. aí, É muito sinistro isto. Sí, moito. E con quen estivemos? Pois con un ouvinte, mira que fácil. Sério, onde é que ele está? Onde é que está? Já estivemos. Marchou, é un gallejo errante, pero oye, moitísimas Errante grazas. porque anda por aí, non é? Claro, errante errante é cometer porque erros marcha. por aí. Sim. No, bueno, esperemos. Não é cometer erros, é errante porque anda por aí, non é? Efectivamente, porque viaxante, errante. E Muito este agradável, home como muito agradável. moitísima xente que se pon en contacto con nós algún que outro pois quere mandarnos un recordiño para que saibades que sempre estamos aquí atentos para simplemente poñervos a música que vos gusta ou facervos un pouco de visibilidade e eco para que outras persoas tamén digan, ai, eu tamén quero salir no Galiza Metálica. É verdade, foi como o caso aqui do Galego Errante que sugeriu o som de Xerion, mas que grande proposta sonora esta, Pois si, a verdade é ben escollida. Veio fazer tremer tudo. O despertar Abalar as do fundações Xerion. do Império, é? Como el ben di, non só da Galiza, senón do mundo. É un moi bo tema. Sí. Vamos a seguir e a proseguir con Crowded, porque esta banda coruñesa tennos algo que decir e sobre todo algo que traer. Bueno, eles propiamente non van a falar, van a tocar. Sim, mas antes passou-nos os Chatai Guild, uma banda também da sim. zona da Corunha, não é? E a parte interesante, porque co seu Loyalty. Exatamente, é uma banda que se formou no verão de 2023, digamos hardcore metal com bastante atitude, mais uma jovem banda que promete fazer tremer a cena mais pesada galega e, digamos, sangue novo, não é? Sí, é que por encima, por ahora ainda non toman pastillas, ou seja, é cousa boa, é sangre nova, sí. E esta Loyalty é um tema brutalíssimo. Pois vamos a disfrutalos igual que vamos con estos xóvenes, os Crowded e o seu Anemic.
descalzo en el pasillo que nos vio caer y llorar cuando éramos chiquillos. Desprecio al logro y bruja que juraban ser las migas del camino. A veces me da miedo estar vivo, el peso siempre mal repartido. La vida es un espanto, espina dorsal, luchar con quien no escucha. Me arrepiento. Ladrar, ojos que no ven, no saben callar. Tratar de abrazarse más con papá y mamá. Desenterrar el tiempo, tesoro en la niñez. Querer a mis hermanos, ese gran poder. Ser de nuevo un niño, con cicatrices por toda la piel. Por el silencio no voy a contestar. Ya nunca hay tiempo para poder soñar. Ya nunca hay tiempo. Tiempo. Ladrar, ojos que no ven, no saben callar. Tratar de abrazarse más con papá y mamá. Desenterrar el tiempo, tesoro en la niñez. Querer a mis hermanos, ese gran poder. Ser de nuevo un niño, con cicatrices por toda la piel. Cansado de sempre escoitar o mesmo? Aquí estás esperando para algo diferente. Escoita o Galiza Metallica. E aquí escoitando os fantásticos Afonic, esta banda que prontamente o día 22 de febreiro estarán con Sutagar e Urco. En donde? Na Sala Capitol. Así que non te perdas a esta bandaza. Isso é na celebração do aniversário do Inferno Clube, penso eu. Do Rock Bar Inferno, sí señor, claro que sí. É unha cousa que anualmente faise e que normalmente, pois bueno, ten moitos adeptos desta volta con Sutagar, Afonic e Urco. Bom cartaz, sem dúvida alguma. Tamén van a estar o 14 de marzo no Crema Tour a la Porto Relavega. E tamén en Portugal van a É estar. sério, conta-me tudo. Pois van a estar o día 22, 23 ou 24, porque vai a ser en Pindelo dos Milagres, o Milagro Mitaleiro. Increíble, encántame. A verdade é que gústame isto de que bandas galegas cada vez se acheguen máis a Portugal e as portuguesas aos galegos. Aliás, também podemos mencionar que os Cabo Dano foram os vencedores de mais uma eliminatória do Aurus Metal Battle. Depois dos, como é que ele se chama? No One Alive. Exactamente. Temos Cabo Dano, não é? Sí, aí duas bandas galegas, duas bandas galegas para final. entrar aí na final. Do Aurus Increíble, Metal sí. Fest. Wow. Bueno, con que vamos a ir? Fratura, não é? Exactamente. Vamos fraturar os tímpanos agora. Vamos a rematar xa esta primeira hora. Quase. Vamos rematar. Sí, vamos a rematala, vamos. sí. E se non, pues bueno, pondremos algo a maiores, máis Sí, para encher un bocado ainda. Vámonos a quedar con Fractura, unha banda que nos trae do seu álbum As Crúas Regras do Xogo o tema, como non se iba a chamar, Fractura. Olvidada, agotizando, puta banda de acomplesados, presentación ridículos.
Perdóname, esta vela queda grande. Paso atrás para tomar más impulso. Asediamos cuando saca el rache. No te quedes mirando no medio. Usarás constante espoliante. Contundencia de fala en los golpes. Como un fusil siempre de frente. Balazos de topache conmigo. Alma branca, instintos asesinos. Escoitas o Galiza Metálica, o único programa feito en galego de música rock e metal galega. Cansado da radiofórmula? Cansado de escoitar sempre o mesmo? Escoita e coñece máis sobre as bandas da túa contorna. Escoita e degusta o Galiza Metálica. In a world of nightmare and chaos where evil is in store to play, within my own universe, yes, I don't define rejection. Hidden strength within my soul, courage reside. Fracture wall, I break the chains before my eyes.
Estás aquí no Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% rock metal galaico, máis galego ca nunca, neste episodio número 94 que estamos explorando a bandas galegas brutais, tales Pati Castro, como Pati Castro. un real overflow. Espera, Pati Castro. Olha, ouve-me isto. Estavas a falar em bandas poderosas e tínhamos a rodar também um bocadinho destas Crystal Sonia. Oh, yeah. Aliás, nestas edições do Galiza Metálica totalmente dedicadas a bandas galegas, também as bandas de sport durante a locução são galegas, naturalmente. Claro Convém que referir. sí. E Bueno, boas bandas, não é? para Desculpa que... ter-te interrompido atrás. Sí, nada. Unreal. Estaba falando dos Unreal Overflows, unha banda da zona de Pontevedra, cerca de Marín. Teñen un novo traballo, verdade? Sim, foi lançado no final do passado mês de janeiro. É um trabalho bem poderoso, chama-se Slaves of the Newman Future World. Estivemos com Visage of Betrayal. Oh, yeah. E despois desta pedazo de descarga que nos traen os Unreal co seu novo traballo, vamos a visitar algo do pasado. Que te parece? Acho que é uma excelente proposta. E não esquecer que nesta segunda hora vamos ter aí uma entrevista. Sí, unha entrevista máis que interesante. Porque conseguimos entrevistar a Jorge, o escritor de unha xa que se está empezando a chamar a Biblia do metal en galego. Bueno, en galego non, en castelán, hai que decirlo, Chámase Una historia del metal extremo en Galicia, de 1990 a 1998. É uma excelente iniciativa e é bom, digamos, imortalizar os grandes momentos da história do metal extremo galego, non é? Sí, e sobre todo que é unha persona pois moi interesante, músico, profesor de música e profesor de estudios literarios. Así que vamos a ter prontamente esa entrevista, pero agora vou vos a deixar cos Muta. Vamos até 2012 num trabalho gravado aqui na cidade de Braga, na cidade dos Apóstolos Obscuros, é? Sí. Não é dos arcebispos, dos Apóstolos Obscuros, é? Do Poço, foi aqui, No pelo Pedro mesmo Mendes. Poço Pelo con Pedro Mendes. É Estamos falando de un álbum en concreto que era Social Misfit e vamos a escoitar Black Harvest. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega.
E aquí botándonos unhas risas escoitando do melloriño do panorama galego. Non te perdas o Galiza Metálica, sempre na actualidade, en rabiosa actualidade, verdade que si, Filipe? Sempre a queimar, aliás, na Antena Minho, em 106.0 FM, em Braga, Portugal. Depois estamos na Piratona, em Vigo, na Galiza, e na Filispín, em Ferrol, bem para cima, no triângulo mais intenso das terras galegas, em termos de emanações decibélicas, não é? Aquilo é um autêntico vulcão. Pois sí, a verdade é que estamos cubrindo aí boa parte da Galiza e Portugal. Ou seja, estamos a contribuir para a saúde auditiva dos galegos e dos portugueses. É mental. E mental, sobretudo. Sí, sobre todo, porque todas estas pobres víctimas da sociedade que cada día se enfrontan a miles de personas incomprensivas, a situacións totalmente divertidas, ridículas e chocantes para todos vos. Vai o metal do mundo, para darnos un pouco de vía de escape. Que vos parece? Sem dúvida alguma, foi como esta avalanche que se abateu sobre todos. Primeiro com os Mutant, em 2012, já faziam um grande thrash metal, aliás, como ficou aqui demonstrado com este Black Harvest. E depois tivemos com outra grande proposta sonora. Falo dos Skydancer, eles que nos chegam desde Vigo, formados em 2015. Increíbles esta banda que sin duda vai vos facer desexar que caiga un chaparrón tan típicamente galego ou portugués, non? Do norte, e que nos empapen con esa música totalmente, que nos calen hasta os osos. Sim, olha, Paty, eu tinha dito que eles formaram por volta de 2015 o Skydancer. Enganei-me por uns anitos, não é nada grave. Formaram-se em 2005, só 10 anos de diferença, não é? Sabe. E uma das curiosidades aqui dos Skydancer, que é o seu fundador, que está na banda, logicamente, o seu criador, está na banda desde 2005, é o Daniel Soengas, ou Daniel Soengas, o Dani Soengas, quem não conhece? Dos Atreides. Anda que non. Bueno, este está metido en todo, Dani. Sim, é um dos projetos dele. Bueno. E xa saberedes, os que estades acostumados ao Galiza Metálica, nos vamos enterando de moitas cousas divertidas, pero sobre todo que non somos tantos, que realmente os músicos galegos vanse intermezclando moitísimas bandas. Exatamente, por isso mesmo ia acrescentar que outro dos elementos, falo do baixista, o Pepo, era ex-elemento dos Unreal Overflows. Não sei que é o que digo eu. Somos moitos, pero non tantos, os que nos gusta o metal extremo e sobre todo que no practica e practica ben. E em termos de curiosidade final, porque não vou estar por aqui toda a noite, digamos, já abrir a enciclopédia do metal para os nossos discípulos, não é? Quem sabe, eles estão aí contentos colhendo notas. Sim, quem sabe, ou a gravar, ou sei lá, a recitar para um gravador de mão, está escolhendo notas, ou esperando ansiosamente que chegue o podcast até me baralho todo por aqui, para escutar estas partes mais informativas, mais educativas, como é necessário para vocês saírem da ignorância metal comum. Portanto, estava a dizer que outro dos membros desta banda, do Skydancer, o seu baterista, se chama Daniel Dias. Ele foi membro, aliás, é membro dos Cadalso, outra banda intensa da cena galega. Bueno, já está, cerra. Vamos embora, Paty. Cerra, sí, por Dios, cerra ou salir. Tchau. Queres mais informações acerca dos Skydancer? Despois abrimos un rato a enciclopedia, vai. Sí. Agora vamos a proseguir Espera, dos Skydancer estivemos com The Ferryman. Ai, que non habíamos dito, claro. Era xa por cortarte e non daba aí feito. Déixame. Agora é tudo contigo, deixa tudo contigo. Vamos aí, ahora estamos con Paco Brea ou Pacho Brea, non sei como se di, Paco ou Pacho. Sou portugués, sí. O rollo é que este home vai a conseguir unha cousa ben interesante, que te quedes aí pegado un rato escoitando do seu álbum Recuerdos del Ayer, Warrior Heroes. Diffusa es gratia in labis tuis, proptere a benedicite Deus in aeternum.
Escoitas o Galiza Metálica, o único programa feito en galego de música rock e metal galega. E chegou o momento dunha entrevista increíble aquí no Galiza Metálica. Que saibas que vamos a entrevistar a Jorge Fernández Taboada, guitarrista, pianista, profesor. Bueno, increíble como persona, non te perdas unha historia del metal extremo en Galicia, que en 15 días, desapareceu de todos os sitios, e que saibas que podes xa poñerte en contacto nas súas redes sociais para facerte con este libro, así que quédate aquí no Galiza Metálica e coñece moito máis sobre este escritor e a súa obra. Moi boas. Hoxe no Galiza Metálica temos o enorme prazer de contar cun convidado pero super especial. Unha figura clave tanto na música como na historia do metal extremo na Galiza. De quen estou falando? De Jorge Fernández Taboada, guitarrista da banda ourensá Stand of Death, doutor en estudos literarios pola Universidade de Vigo e profesor de piano no Conservatorio de Ourense. Acompáñanos para falarnos do seu fascinante libro Unha historia do metal extremo en Galicia, os inicios, de 1990 a 1998. Este libro, que esgotouse na súa primeira edición en apenas 2 semanas, é o froito de anos de investigación e de paixón. En el, Jorge mergúllanos nos comenzos dunha escena musical única, narrando as vivencias das bandas pioneiras que deron forma ao movimento do metal extremo galego. Ademais, incluye unha ollada aos anos 80, coas raíces do heavy metal e thrash metal que asentaron as bases do que viría despois. Hoxe, imos a explorar como xurdiu esta idea, o esforzo e o cariño que investiu para este libro se convierte nunha peza así imprescindible para entender e preservar a memoria da nosa escena musical. Jorge, moi boas e benvido ao Galiza Metálica. Moi boas. Bueno, despois dunha introducción en sí, farme sentir unha personaxe importante cando, a miña contribución é un pequeno grao de area no que é realmente a historia desta música en Galiza, non? O que pasa é, a orixe un pouco de todo isto foi un cúmulo de casualidades, que decir, eu non me imaginaba a estas alturas nin ter escrito un libro, nin moito menos, a ver, se me acabas de preguntar isto xa vai para 8 ou 10 anos, non? Desde que comecei con todo este proceso. Que iba a escribir un libro, non. Tal, o que pasa foi o que che digo, unha especie como de casualidades que van levando unhas ás outras, non? E ao final, remateo neste volumen, non? Entón remontase, para 8 ou 10 anos unha cousa así, que resulta que entrou en contacto comigo de aquí de Ourense que quería facer un proxecto que era facer unha especie de versións das cantigas de Alfonso X o Sabio, non? Entonces quería facer unha especie de recopilatorio con bandas de diversos estilos, non? Entonces, por contacto de Juan de Xerión, que eu penso que igual o podes conocer, fixemos unha reunión, fixemos un par de concertos, fixemos un novo CD e tal, e unha repercusión, digamos, aquí na cidade, un poquinho por aí, pero estuvo ben. O que pasa naquele momento, eu xusto estaba facendo un máster de artes escénicas na Universidade de Vigo, non? Eu traballo no conservatorio. Foi un ano destes que xa estaba así un pouco, como xa, non cansado, non? Pero estas cousas de que xa entras na rutina, un pelín, compañero, avisoume, mira, que hai este en Vigo e tal, non sei, metíme, non? Por un pouco por seguir da rutina do conservatorio, entrar na universidade. Ali, como todos estes tipo de estudios universitarios, exigen ao final facer un traballo de investigación, non? E entón, eu collín eso, vou facer un sobre as bandas de metal extremo en Galicia. Isto xuntouse co feito de que esta persona que organizaba os concertos de versións de Alfonso X, tiña unha editora. E un día que estábamos ali na súa librería, eu entre ver libros, non sei canto, estaba con máster, oye, que che parece a idea de sacar un libro? E me pareceu ben. E, vale, perfecto. Entón, digamos que aí foi o momento onde empezou esta idea, non? Ou seja, unha serie de casualidades. Por un lado, ter que facer ese proxecto. Por outro lado, esa oportunidade do libro. E por outro, ao mesmo tempo, as ganas, non? Porque queiras que non todo o mundo se dedicaría a facer algo así como proxecto. No, era, claro, o que eu vía, por exemplo, os proxectos dos meus compañeiros, claro, moita xente viña da ESAD ou viña de literatura, xa uns proxectos con uns títulos que eu xa non entendía nin o que quería decir, non sabes? La música en extrema en Galicia, que é eso? No, bueno, tú fai o que queiras, mentre non molestes moito, fai o que... No, a ver, non tuve ningún problema, que de feito a miña directora de tesis naquele momento de máster, a ver, está ben, por xa estamos moi fartos de
de traballo sobre Góngora e Quevedo e tal, unha cousa un pouco distinta, non? Entón, digamos que tamén ninguén me puxo pegas por iso, non? Maravilla. E, bueno, rematei este máster, bueno, foi bastante ben, entón, pues, propuxeron, non, seguir co doutorado, non? Facer un doutorado, que pasa que no doutorado xa, como xa entraba no que era estudios literarios, tiña que ter unha parte literaria, neste caso, pues, sería as letras das bandas, non? Entón, digamos que este libro que sacou agora, é só a primeira parte da tesis, digamos, é a parte historiográfica. E se quedou ben, que espero que sí, en breve sacarei o segundo, que ese xa vai directamente sobre as letras das bandas e das temáticas utilizadas polos grupos de metal extremo na primeira década, nos 90, non? Entón, digamos, hai unha especie como división internacional e no que se analizan todas esas temáticas de moi polo miúdo, sabes, é unha visión bastante concienzuda. Que bo. E logo a aplicación, de hecho, digamos, a repercusión que tivo eso nas letras das bandas galegas, non? Porque ao final hai unha serie de tópicos, unha serie de temáticas que son comuns, non? Entón, pues, un pouco, bueno, pues esta banda fala de tal, pues mira que casualidade que xusto esta banda galega está falando do mismo desta maneira, non? O igual te convertiches sin duda nun estudioso de que tratan, sobre todo a sociabilización, non? O contexto das bandas que se ve moi reflexado nas letras, eso segurísimo, pero tamén os estilos que como se van repetindo unha e outra vez e que temática realmente sempre xiran en torno ao universo metaleiro. Sí, exactamente. Cando xa, claro, eu fixen igual, imagínate, unha base de datos de análisis de 1000 e pico cancións, de 1000 e pico letras, non? Entón, claro, dache digamos, unha base moi grande para poder sacar conclusión, non? E a veces realmente sorprendeste, porque tú tes a idea de que tal estilo ou tal banda tira por este camiño e logo poste a analizar e non é así. Que sacaches en conclusión, así en cuestión que che chamara a atención de letras que nunca pensaches que serían tan populares dentro do metal? Sí, a ver, así moi en xeral, por facer unha especie de sinópsido que é a conclusión de todo este estudo, é que, polo xeral, as bandas galegas non siguen tanto as directrices que poden ter as bandas internacionais. Que curioso. Por exemplo, toda a temática, imagínate, bueno, as míticas que todo o mundo asocia, non? A violencia, o satanismo, a morte, tal, non, realmente as bandas galegas non tiran por ese camiño. E por que camiño tiran máis? Vale, digamos que teñen a tendencia generalmente, non, a ver, hai excepcións, non? Estamos falando de un punto de vista máis xeral, máis a introspección, sabes? Máis a historias oscuras, pero que non xeralmente implican morte ou violencia. Eso é moi raro de ver, sabes? É máis case sempre unha visión hacia o interior. Que bueno. Entonces, máis crecemento emocional, non? Sí, máis, mira, exactamente. Tira máis o emocional que o explícito, sabes? Bueno, pues collín a tal e metiñe 28 cucharadas e non sei quen xogando de tal e acabou feito un tal vez o carácter nostálxico, non? Da persona que vive no norte e que sufrimos un clima bastante complicado, o mellor influye na nosa visión. Sí, eso pode ser un factor determinante, justamente. Conquered by your rain and
Aparte de saber que xa sabemos que che motiva moito o metal, e sin duda foi eu creo que dos motores clave para levar para cabo este proxecto, porque calquer persona que non teña ese amor por a cultura e polo que está aprendendo e polo que quere tamén enseñar sería casi imposible. Que métodos utilizaches para documentar esta etapa tan específica do metal en Galicia? Porque claro, é de 1990 a 1998. Ou seja, ti tiveches que ter un proceso no que te tiveches que poñer en contacto con moita xente e sacar información de moitos lados. Como foi eso e durante canto tempo? Pois mira, foi pois igual durante 2 anos entrevistas. A ver, eu tiña sorte de que moita da xente que entrevistei xa os coñecía ou eran colegas meus, que máis ou menos non é que seamos, son dunha xeración un poquinho anterior en algúns casos, pero bueno, tiña contacto con todos eles, non? Entón foi un pouco ir tirando do fío, un levamente a outros, non? Pois mira, yo conozco a este tal, e logo tamén houve moito traballo de fanzines. Fixemos o que se chama, bueno, un vaciado, que basicamente tú codes todas as publicacións que haya determinadas sobre unha temática neses anos, cóllelas todas, míralas todas e extraes toda a información que podes, non? Entonces estuve non sei cantos centros de fanzines consultei mirando, porque claro, o que o texto do libro está basado en base ás entrevistas, digamos, organizadas, bueno, redactadas, porque claro, nunha entrevista moitas veces a veces vámonos polas ramas, non? Que igual tamén pode pasar a min seguramente, pero está basado nas entrevistas e no, digamos, na información recopilada nos fanzines, ¿no? Que é unha especie así como de mestura. E entón eso foi basicamente para esa parte en concreto bueno, da tesis e do libro, foi, digamos, as fortes de información fundamentales. Bueno, un traballo ingente, ¿no? Sí, o sea, foi moito tempo, foi bastantes kilómetros, pero bueno, tamén botei moitas risas e bueno, moitas anécdotas e moitas cousas, sabes? O sea, que vas ti a entrevistar a xente, te desplazabas ti por toda Galiza. Caramba. Sí. Bueno. E logo, claro, que sucedeu? Que tamén algunha delas, porque originariamente a idea era facelo solo con bandas de metal extremo. Pero que pasou? Cando entrevistaba algunha delas, pois remitíame a bandas da década anterior, non? Por eso temos esa pequena parte final no libro que recolle de Epsilon, de Olmen e outras bandas que son, que digamos, non están dentro do metal extremo, pero son como precursoras, non? Do que aconteceu na década do 90.
Entonces, cando me decían que coñecían a este, que coñecían a outro, digo, non podo perder a oportunidade. Bueno, sen duda estás cheo de anécdotas curiosas e de cousas que, claro, tirando do fío un con outro, acabarías con personas que nunca pensaches que estarías falando con eles e moito menos de eso, ou seja, de situacións extremadamente curiosas. Sí. Pero o que teño que destacar é a accesibilidade de todo o mundo. O sea, tanto da xente que eu coñecía como da xente que non coñecía, ¿no? Porque eu moitas veces poñame no caso da persona que eu chamaba. Mira, son tal, estou facendo isto, podemos quedar un día, tal, fagoche unha entrevista, deixarme as túas fotos que te sei porque as tiñas que escanear. ¿Sabes? E deixaban. Sí, con que estou quedando, quen é este tipo? Yo non o conozco de nada, ¿sabes? Bueno. Pero bueno, nunca, de verdad, non podo decir nada, o sea, todo o mundo super amable, todo o mundo disposto a colaborar, todo, o sea, é que eu creo que estás tocando a fibra sensible de calquer metaleiro e metaleira que nos este escoitando, ou seja, estás tocando a fibra de querer recoñecer o traballo que levamos facendo bandas e medios durante moito tempo, entón creo que o máis normal é darche toda a axuda do mundo para que iso poida ser recopilado, non? Sí, aparte, mira, a mí hai unha cousa que me cabreaba moitísimo, sabes? Porque tú cando colles calquer libro que se remita á historia da música popular en Galicia, sabes? Bueno, unhas edicións, pero realmente é que nadie fai referencia a isto, sabes? Sí. Se nos pegamos polos canais oficiais, imagínate que ahora hubiera tal e unha persona recuperara información dentro de 1000 anos do que pasou aquí. Se tú vas aos canais oficiales, todo isto non existiu realmente. Pois, a verdade. Estaba documentado hasta o último EP que sacou Juan Pardo, con todo o respeto para Juan Pardo, vale? Sí. Unha grabación inédita dun gaiteiro que subiu a un monte, con todo o respeto para gaiteiro. Sí. Pero digo, estas bandas, tío, que grabaron CDs, que estuvieron tocando, e non hai nada, non existen, non pode ser. Non pode ser. Pois esa é a verdade. Como non vamos a estar orgullosos de unha persona que quere que eso forme parte da historia e que por encima poder colaborar de alguna forma? Eu creo que casi todas as persoas estaban máis que seguras de que o que estaban facendo era unir un pouquiño ao metal, non? Da historia do metal extremo en Galicia, cada un aportou un pouco, pero sin dúbida, sentí poder xuntar todas esas historias e darlle forma sería casi imposible. E fixéchelo dunha forma super divertida, que hai que decir que eu son unha lectora ávida e estou encantada porque tes un ritmo super rápido e moi divertido, que normalmente non é tan doado ler determinadas cousas sobre metal. Iso hai que apuntar. Teño que agradecerlle moito, porque claro, eu cando date conta que cando empecé con toda esta historia universitaria tal, eu non teño formación universitaria en sí, quer dizer, eu empezar a magisterio fai moitos anos, ao final non acabara, porque, bueno, ao final dediqueime pola música e tal, pero que a meu, digamos, nivel de redacción, por falalo así, non? Era de instituto total, de aquelas, non? Entón, bueno, eu isto teño que agradecerlle moito a unha compañera mía do conservatorio, que é a musicóloga Lorena López Cobas, que, bueno, claro, é tamén doutora, bueno, é unha referencia no que na música tradicional en Galicia, é unha referencia, unha dos pesos pesados de aquí de Galicia, non? Entonces, eu lembro-me que cando estaba empezando a redactar isto xa a tesis, xa non o máster, non? Entonces eu tiña, pois, unha parte en concreto, que eran como unhas 100 páginas, máis ou menos, unha página arriba, página abaixo, que eu estaba moi orgulloso delas. O sea, isto é increíble o que estou escribindo aquí. Que ben redactado está todo, es que isto tal. Entonces un día, sí, pero eu todo convencido de que isto é la hostia, es que isto tal. Entonces un día, lembrome que crucíme con ela polo pasillo, pero Lorena, que tal? Oye, mira, teño aquí un cachiño aquí da tesis, non che importa se che pasos para que revises? Pero, pues sin problema, tal. E eu en plan dicindo, pensando, vas a alucinar co que che solto iso. Vale, entonces así quedou a cousa. Os 2-3 días, volvo a cruzar outra vez. Lore, como vai a tal? Mira, xa xos teños. Eu, bueno, puxenche unhas pequenas adaptacións, vale? Non creo que che parezca mal, pero, bueno, son cousas que eu, bueno, pues teño algo de experiencia nestas cousas e tal. Bueno, sí, tranquila. Mira, canto pasei a primeira, pasei yo nunca no fillo, cando abrín a primeira folla, empezo a ver todo roxo.
todo con anotacións por todos os lados, e folla tras folla anotacións, pero isto como é posible? E claro, aí paste conta que no fondo non tes nin idea. Xa. Non tes nin idea. Entón, claro, aí levas un pequeno impacto de decir, hai moito que traballar, tío, sabes? Xa. E entón, bueno, pues foi un pouco como caer do guindo e darse conta, mira, non tes nin idea, tío, tes que empezar a traballar moito, porque para ti está ben os teus ollos, pero isto nun contexto académico ou tal non vale. Xa. Non vale. Pois que conste que é unha lectura super amena, o faz con unha linguaxe casi de rúa, porque a verdad que é super agradable ler onomatopeyas e ruidos e cousas por o estilo, é super divertido e sobre todo que eso é moi adecuado, eu creo que para o contexto social das persoas que o vamos a ler e ese é o principal, o ideal, que conectes tamén ca xeneración, tamén ao que está dedicado un pouco este libro, que eu creo que está a todo o mundo, pero realmente a xeneración das persoas que estivemos vivindo esa época, pois bueno, é como unha pequena parte da nosa historia. Realmente, claro, o que hai no libro, o sea, na tesis está todo escrito de unha forma un pouco distinta, é máis académico, non? Hai moitas máis referencias, porque eu xa, digamos, como de explicación a algúns conceptos que aparecen cando se vai falando, non? E claro, eu xa parto de que a persona que compra este libro non teño que explicar que o thrash metal, nin o death metal, sabe? Entón, digamos que a redacción da tese nesta parte en concreto é un pouquiño distinta. Eu, digamos que moito máis o libro ten ao final unha función divulgativa, alixerei moitas cousas, escrevei moitas cousas, bueno, igual metín algunha anécdota máis, o que dices tú, para facer un pouquiño máis lexible e máis divertido tamén a lectura.
lograches compaxinar a túa vida tamén un pouco máis normal e sobre todo musical con todo este traballo ingente? Pois como puiden, a ver, eu teño que reconocer, eu sempre lle digo a todo o mundo este rollo dos doctorados, estas cosas, mira, non te metas nesto, porque se tú igual tes formación universitaria, que tes un recorrido por detrás, podes ser máis doado, pero cando ti entras completamente sin ter nin idea de nada, eu teño que reconocer que foi, o sea, ahora que está este traballo feito, que esta tesis xa, ahora é todo moi bonito, non? Pero eu teño que reconocer que pasei épocas moi difíciles, porque claro, xa non era por cuestión do tempo e do traballo, non? Xa por a veces por cuestións familiares, porque claro, xa entramos nesta franxa de idade que xa hai que empezar a cuidar dos pais, que xa non tes outro tipo de preocupacións, entón claro, estar combinando todo isto, logo tamén, polo menos a min, por outros compañeros cos que falei, non? Que tamén fixeron tesis, e ao final todos pasamos polo mesmo patrón. Chega un punto que é unha cousa que casi mediatiza a túa vida. Sí, é unha cousa que incluso que cando non estás co ordenador mirando, non sei que redactando, queda hecho unha especie como de complexo de culpabilidade, porque estás vendo unha película, tiña que estar facendo non sei que, non sei tanto, que tiña e mañana non sei que tal, sabe? Entón chega un punto que parece que, por lo menos no meu caso, non? E imagino que serán moitos casos de xente que se implica realmente nesto, que todo gira a partir de aí, non? Entón a veces sí, é un pouco... O complexo de culpa, non? O complexo de culpa de non traballar suficiente e non ser suficientemente productivo. É complicado, sí. Pero bueno, me supoño que conseguiche sacar para adiante unha cousa moi forte e de alguna forma ese complexo de culpa parou, non? Sí, no, ahora teño vida, por fin. Eso me supoño, eso ten que ser o mellor. Iso non teño moito que facer. Bueno. Oye, unha cosa, desde a túa perspectiva, que crees que hai de diferente da escena que empezaches a ver medrar na Galiza ahora mismo? Evidentemente hai unha evolución en no que son o nivel técnico das bandas maior do que podía haber hasta certo punto, na media, así en xeral, do que podía ser nos 90, non? Porque, bueno, nos 90 todo o mundo partía do desconocemento total. Non sabía nada, non había... Internet non existía, non había nada, o sea, tú... Donde comprabas unha guitarra? Como vai isto? Que é un pedal? Pois claro, eso é o que lle dá ainda máis mérito a toda esa xente que da nada foi capaz de crear algo, non? Por exemplo, mira, poñeme no caso de Dismal, non? Que antes de formar Dismal, pues eran Septic Vomit. El mismo me contaba, bueno, no pueblo, estábamos ali, tal, e tú imagínate estes chavales de 16 anos que non sabían afinar as guitarras, tocando gringo nunha cuadra, cas vacas pasando ao lado e tal, e os do pueblo asustados. Pero nosotros queríamos seguir como fose porque non sei que tal rapaz, os pais enteraron e non quería que viñera a enseñar con nos, pero el viña igual, sabes, tú sabías que de pasión de realmente, sabes, algo interno de poder sacar o teu pasito para adiante, non? Sí. Entonces, oye, existe da mesma maneira, pero claro, a xente parte dun contexto completamente distinto. Tú ahora podes formar o teu equipo de grabación en casa cun PC normaliño e 4 plugins que te baixas, as guitarras podes encontrar tiradas de precio, podes escoitar 1000 cousas tutoriales para saber como facer isto, como facer o outro. Entón, claro, é distinto. Totalmente. Que vexo eu? Isto igual pode ser a visión dunha persona de mediana edad, non? Pero o que vexo que igual a nivel de creatividade non sei que che decir, sabes, non vexo que ao final son reciclaxe de moitas cousas do pasado, non sei, non acabo de ver, si, as bandas tocan moi ben e tal, e hai bandas que son xeniais, pero polo xeral vexo unha especie de reciclado de cousas antiguas, non vexo moita cosa así, pero xa non estou falando en cuestión de Galicia, digo en xeral. Non, en xeral, eu creo que o arte é o saber reciclar con clase, non é máis. Sí, pero bueno, eu sei que a mitad escenas agora está mellor, hai moitas máis bandas, hai moito máis sitios de tocar, temos a cousa dos festivais grandes, que eso ten as súas cousas boas e as súas cousas malas, pero bueno, se como sexa, a escena sigue, creo que seguirá. Sí, eu creo que fai falta aí un pouco de sangre nova, sempre incido en que na media dos metaleiros e metaleiras son os 30-40 anos, estamos máis ben embellecidos. Tamén é verdade que esperamos novas xeneracións, pero está complicado porque teñen unha presión social musical bastante importante hacia outros estilos.
a música, o sea, digamos, tú si te pos a pensar, xa non digo na cuestión de metal, non, pero digamos, as influencias que están sometidas agora as novas xeracións, no que era incluso en música popular, o sea, imagínate, tú podías escoitar unha banda nos 80 de pop, ou podías che gustar ou non, sabes? Pero era xente que compoñía as cancións, que tocaba os instrumentos, que cantaban, podían che gustar máis ou menos, tal. Agora estamos todos invadidos por por música, a música que temos agora. Es todo un invento de productores, e pola promoción, a promoción desas sí, músicas, os vídeos, pero tes algún proxecto ahora mismo que se gestione ou vas a deixar descansar o cerebro durante unha temporada e despois o que veña? Por non sei, porque mira, se nos puxéramos, se por exemplo tratara de ampliar, imagínate, para a seguinte década, ¿no? Dos 98 ou 2008. Cal é o problema aí? Que aí sí que empezan a aumentar o número de bandas, pero dunha forma bastante grande. Temos esta época xa que empeza a incluirse internet, xa xente xa empeza pues el email e tal. E aí, para min, nese ano hai unha especie como de cambio de marcha, sabes? Rematas esta xeración, entra unha xeración nova, pero xa entra unha xeración nova xa con outro tipo de, non vamos a decir facilidades, non? Pero con outros medios de comunicación e outros medios de acceso á información. Entonces, sí que hai un aumento significativo de bandas. E bueno, pero iso tamén é bo, é unha boa estadística, ou sexa... Non, sí, pero digo, a dacar de facer un libro que recopile todo... Eso xa é outra cousa, eso xa é darlle moito máis á cabeza, pero bueno, que está ben, esa reflexión é tamén moi boa, porque significa que a medida que temos máis acceso a redes e a móviles e demais, hubo un crecemento. Se non existes en redes, non existes, eso xa é indiscutible, pero bueno, en ese sentido, claro, é un gran avance. En un mundo digital, o que ti dis, ao volumen de bandas subeu moitísimo, ti o que necesitas ahora mismo é que che aporte a universidade ingresos e que che den un axudante polo menos para poder chegar a facer un traballo así. Sí, pero mira, ao final isto eu, claro, cando estaba acá dicindo o libro, pois dixen, home, o seu, porque, bueno, xa me chegou algún mensaje e tal, era facelo en galego. Claro, a mí me encantaría facelo en galego. Cal é o problema? Que a tese está escrita en castelán e o galego normativo tampouco é tan controlado. Claro. Entendendo un pouco do que eran os precios dos traductores, e claro, é unha cantidade de pasta que eu tampouco podo vender. Entonces, bueno, tamén plantei con algunha editorial galega, pero, bueno, nin caso, claro. non interesou a nadie. Entón, pues mira, vai en castelán, tamén facelo en galego, por outro lado, sendo egoísta, é un pouco como echar o mercado. Fixe en conta, claro, ao final isto sai por unha editora, pero realmente pago todo eu, entonces, claro, hai unha parte que dices tú, bueno, sí, pero algo teño que intentar recuperar, porque senón parece que non. E oye, encantoume a edición, gustoume moito. Contanos un pouco quen fixo esta preciosidade de portada e o que vai dentro, porque aparte das palabras, que está todo moi ben escrito e é todo moi interesante e o recomendo moito, contanos un pouquiño o que se van a topar, porque aparte de fotos super inéditas, tamén hai un traballo super bonito nun mapa de Galiza con 4 provincias representados por a Orcabella, creo que era, a Serea na zona, bueno, a Orcabella era na zona da Pontevedra, unha Serea destas malvadas, pois estaría Santa Compaña na zona de Lugo e o Home Lobo en Ourense, claro. Sempre tuve en claro que eu quería que aparecera o mapa de Galicia na portada, non? Porque parecía o máis lógico. E a miña idea nun principio era facer un pouco que o mapa de Galicia fora un fondo como, non sei, a portada do Altar of Madness de Morbid Angel, pois unha especie como de revolto de monstruos que se mezclan uns con outros, e a miña idea era que en donde está situada cada unha das 4 cidades, que un deses monstruos pois salir un pouco para arriba, como en perspectiva, ¿no? Como se fose cara ao lector, ¿no? A portada fixo Raúl Cáceres, que é un dibuixante que a mí me gusta moitísimo. Bueno, ten traballado para editoriais americanas, ten feito moitos números dun cómic que se chama Crowseth, que te feito ahora con facer a película. Bueno, entón entrei en contacto con él, e claro, aí es cando te das conta cando estás traballando con unha persona profesional 100%, ¿no? Eu contei, bueno, mira, quería facer isto, tal, contei un pouco así a miña idea, el estuvo así pensando un día, creo que xa o teño, vouche mandar un boceto, tú pues, sobre eso pues, xa me dices. Xa cando me mandou o boceto xa dixen, non te mates a cabeza, xa está, é isto. Bueno, pues deixame perfilalo un pouquiño máis e tal. Mandoume os 2 días os lápices, xa está, perfecto. Eu non sabía o que dicir, é que isto, que queiro. Entonces, en cuestión de unha semana,
Xa te veches o que querías. A mellor maneira de manterse informado é escoitar Galiza Metálica. A mellor maneira de saber que estás enterado das novedades e, sobre todo, que coñeces do panorama metálico galego é escoitar o Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta na 106.0 FM de Antena Miño e na 106.1 de Radio Piratona de Vigo. E que lle dirías ti a toda esa xente que aínda non ten o libro? O sexa, véndete, dille, que é o que te vas a esperar aí cando abre esas páxinas? Ou que dirías a unha persona que, bueno, ahora mismo porque xa están agotados, que digo eu que tendrás que sacar unha segunda edición xa, porque... Estou, bueno, de feito estou traballando xa con o de Cameo, que Kini de Caronte, da banda Caronte, e, bueno, el tamén é de diseñador gráfico, estamos corrixindo algunhas cousiñas pequenas que quedaron así de maquetación para esta segunda tirada, e, bueno, sí, absolutamente está en camiño, estou mirando un pouco presupostos, a ver por aquí e por lá, e, bueno, farei outra tirada grande, o sea, grande, todo que son estas cousas, non? Pero sí, bueno, calquera persona que quera compralo, pues bueno, calquera interesado ou nostálgico de esa época, e incluso eu imagino que algúns dos que están lendo, dos que hasta ahora leron o libro, non, que xa teñen unha certa idade, igual pode ser que algunha lagrimilla lle caia, non, porque igual teñen algúns recordos aí a memoria. O que vai encontrar é penso que un bo traballo de documentación de toda esa época, con datos contrastados, que decir, non hai unha literatura de empezar a ensalzar por ensalzar ni nada, é todo penso que unha cousa bastante crítica, bastante acertada do que realmente pasou, do que significou cada banda. En conxunto, pode facerse unha idea realmente de como era toda aquela época, non? Que non a vivira, claro, unha persona igual moito máis xoven que vexa moitas das situacións que están nese libro, parecenlle unha cousa de extraterrestres. Pues claro, tú poste a velo desde unha perspectiva do 2024 e dices, esta xente vivía na
nas covas prácticamente, sabes, en relación ao que a facilidade con que hai hoxe de encontrar todo. Entonces, bueno, é un pouco eso, eu penso que o traballo está ben, a edición está moi ben, e calquer persona que está interesada en coñecer un poquinho esta parte da música popular de Galicia, pois non vai quedar decepcionada, que non creo que nadie diga, bueno, ao final vai un pouco relacionado co título, é unha historia, non é a historia. Xa, no, si está moi ben. Tú, claro, igual entrevistaras a outra xente, sería unha historia distinta, claro, moi parecida, pero diferirían algunhas cousas. Entón, non é un libro nunca tratou de ser definitivo ni nada, non é unha cousa escrita en pedra. Si está moi ben e sempre o les desde a perspectiva de algo subjetivo, pero é super divertido, bueno, o primeiro. Como foi a reacción que te esperabas, esta reacción por parte do público e das propias bandas tamén que colaboraron? Como foi? Ben, a ver, eu teño que reconocer que estou un pouco sorprendido, porque realmente non pensaba que fosse a ter tanta... De feito, cando me milleron as caixas da editora, metínos aquí na habitación, ocupando aquí media habitación, e chega a miña parella, quedase mirando, xa colocarás todo isto, non? Sí, tranquila. Entón, pero bueno, que xa en que te metiches outra vez, non? En cuestión de o que dixes tú, en 2 semanas estaba todo xa colocado e todo vendido, non? Entón, pues moi ben, o sea, as bandas super encantadas, porque, bueno, claro, ao final non é unha edición, o sea, é un libro que pode estar en calquera estantería, pode estar en calquera librería e non ten nada que envidiar a ninguna outra edición, digamos, dunha editorial grande, unha cousa así, unha cousa feita dentro do que eu puden facer, o que eu puden controlar e o que puden ter acceso durante o que é o proceso da tal, o mellor feita posible. Que sempre podes encontrar erros e podes isto podía terse feito de outra maneira, sempre, pero non hai libro perfecto. Penso que ninguén se ten que por que sentir, digamos, o contrario, si é que en 15 días desaparecer non hai forma xa de atopalo, es que non sea que nos des máis. A ver, si eu creo que a xente estamos desexando máis de unha historia del metal extremo en Galicia. Danos igual o idioma, danos igual todo, nos gusta. De hecho, nos aí, eu creo, o punto clave, sobre todo, que mensaxe queres lanzar con unha historia del metal extremo en Galicia? Con que queres que se quede a xente cando termine de ler o libro? Ten por un lado un ánimo reivindicativo, non? Decir, mira, hai todo isto, o sea, ainda que non aparece en moitos lados, parece que sempre se mira cara a outro lado cando son este tipo de estilos, non? Quizá tamén porque igual a maior parte dos musicólogos ou a xente que se dedica a través deste tipo de estudios, claro, nunca estiveron metidos neste tipo de música, entón se non estás dentro dela é moi difícil tanto ter acceso e entendela, sabes? Entón pode esa unha das razóns, non? Como galegos podemos estar moi orgullosos do que fixo toda esta xeración de bandas, non? Todo o esforzo que hai tamén para as poucas oportunidades que tuveron, todo o que lograron conseguir, non? Porque o problema que hai basicamente, bueno, digamos que era un pouco mal de toda a península, non? Que non había estudios nin había nada, xente que controlara, técnicos que superan como manejar o estilo. Pero tú fíxate que cando as bandas galegas son capaces de entrar nun estudio profesional e teñen tempo para desarrollar o seu traballo, sacan grabacións increíbles. Pois sí, e sobre todo cando teñen as posibilidades económicas, cando teñen eso, tempo, ganas, tamén é verdade que fai falta talento. Pero, bueno, é moi importante poder ter os medios. Eu, polo menos, que escoito música e me dou conta de que a produción e os medios fan, pois eso, que haya florecemento da escena e que florecemento das bandas propiamente. Claro, que podías pensar tamén, bueno, a ver, as bandas que dicíamos tampouco eran gran cousas, pero como son de aquí, hai que querelas, non? Bueno, pues, no, pero non é así. Tú, fíjate, por exemplo, para min hai 2 grabacións que son como pedras angulares do que esa década, non? Un é o CD compartido, o Abowals, e outra é o último mini CD de Unnatural, o Throne of Anguish, que son grabacións que hoxe en día ainda dan a cara. É dicir, con todos os avances que hubo de producción, de tal, tú escoitabas hoxe e dices, é que isto non ten moito que envidiar o que se fai hoxe en día. Estamos falando de xente que cousas que se gravaron no 94, no 98, e ainda hoxe son válidas, porque non se fixeron bellas. Non se fixeron bellas porque son boas. Eso é verdade. Tú imagínate que pasaría se, claro, isto de facer todo cábalas, non? Pero se Unnatural non se fixeran e poderan gravar o primeiro disco, que podría pasar o Absorbed no seu caso, sabes? Todas estas bandas continuaran. Sería eso, podía ser unha evolución e un progreso increíble, pero bueno,
as cousas pois a veces non van por onde tal, e, bueno, pois as bandas desfanse e queda todo un pouco así no aire, non? Pero realmente tiñamos unha canteira de bandas increíble. Seguiremos tendo sempre cando haya esta actitud de metal, esta actitud de querer romper un pouco con todo, querer sacar para adiante esos temas tan intrapersonales e emocionales, e sobre todo pois moitas ganas de facer concertos e de facer música para que os coiten os demais. Esperemos estar aquí no Galiza Metálica para poder seguir escoitando todas esas bandas e a xente como a ti, Jorge. Moitísimas grazas de novo por este libro. Espero volver a saber máis de ti cando salga o segundo, que xa estou desexando. Bueno, primeiro teño que terminar de lerme isto. E despois seguimos a polo segundo. De verdade, moitas grazas. Quedamos aí en contacto. Moitas gracias a ti, moitas gracias a Galiza Metálica. Nada, pois eu xa queda asegurado que cando hai a segundo libro, xa unha das primeiras persoas cas que contacto é contigo. Eso non che quepa dúbida. Sí, bueno, se non é por eso, é por Stand of Death. O sea, non te vas a escapar no Galiza Metálica. Non che vais ser tan doado. Veña, pertiña, chao. Yes!
No Galiza Metálica é onde podes escoitar, primeiro que nadie, o mellor do rock e metal galego. E despois dunha boa entrevista aquí no Galiza Metálica, recordarche que podes atoparnos en plataformas como iVoox ou Spotify ou YouTube. Si, andamos polo YouTube tamén. Non te perdas o Galiza Metálica, podes escoitarnos simplemente facendo un clic e... como non, síguenos en redes, danos amor. Encántanos este amor metaleiro que nos mostran os nosos ouvintes. Así que, xa sabes, se aínda non o fixeches, ponte en contacto co Galiza Metálica no galizametálica@gmail.com. E despois de escoitar a Jorge e esta increíble entrevista do autor de unha historia del metal extremo en Galicia dende 1990 a 1998, decirvos que estivamos a escoitar foron os Absorbed co seu Disgood and Hate, Dismal con Único, Unnatural con The Enchanted Loom e Stand of Death con Sooner or Later. A verdad que increíbles, un repaso polo 1990 e pico que, sin dúbida, deixouche encantado. E agora con que nos vamos? Pois nos vamos con os pontevedreses que vos recordo que estarán de concerto con Elefantes Mutilados o día 22 de febreiro no Porriño. Eles son Malqueda e Sin Futuro. Non teñas medo en poñerte contacto co Galiza Metálica. Non mordemos nas nosas redes sociais ou no noso Gmail galizametálica@gmail.com. En un mundo lejano amaneció, con grises en el cielo ya no existe la emoción. Rodeados de un solo color, viviendo en un submundo, gente apática y sin motivación. Pero un día todo esto cambió, un trozo del pasado que
E proseguimos nesta terceira e última hora do Galiza Metálica, episodio 94, especializado en bandas galegas con dúas bandas galegas da zona da Coruña. Increíbles os Declinare co seu Alcaer, unha banda que comentarvos que aparte de salir elexidos no Flores Rock, teñen a unha baixista. E igual que esta muller galega cañera, temos os seguintes que imos a escoitar a continuación. Bloodhunter, esta banda coruñesa asentada na zona de Madrid, ten a Diva Satánica, unha brutalidade que vamos a escoitar agora mesmo ca súa enerxía demoledora co seu The End of Fight.
Temos novedades. Que vos parece escoitar unha entrevista con la hija del carroñero? Quen son esta xente? Quen son esta xente? Unha xente, primeiro, que se poden ubicar en Ourense, aínda que, bueno, xa vos contarán eles. A verdade é que son de moitos lados. E que decirvos máis? Pois que fan unha mistura moi interesante, brutal, e sobre todo teñen moita retranca, así que quédate aquí no Galiza Metálica, porque antes de marcharnos nos vamos a quedar con la hija del carroñero. Hola, soy Dani, vocalista de La Hija del Carroñero. Hola, yo soy Damián, baterista de La Hija del Carroñero. Somos de Galicia, tenemos miembros de diferentes partes. Por ejemplo, yo ahora mismo estoy viviendo en Tomiño, tenemos a los dos Pablos que están en Ourense y Guille que está en Pontevedra. Sí. Quizás a media jornada Sí. en Pontevedra. Y yo soy de Mos. Nos consideramos de Galicia, básicamente. Sí. La Hija del Carroñero surgió en un concierto de Mantari Volter, fue un pre-Barroselas en el Frenopático, donde nos juntamos allí para ver el concierto Pablo, nuestro guitarrista, Guille y yo, y básicamente en ese concierto se habló sobre la posibilidad y la intención de Guille de montar una banda de greencore, de death green, y nosotros ya teníamos pensado, que vivíamos en Ourense, montar una, y bueno, nos pareció buena idea empezar a ir a ensayar a Pontevedra con Guille y con Iván, fue el primer batería de la banda. Sí, de hecho al principio, bueno, la banda era mitad Ourense, mitad Pontevedra. Y luego acabó desperdigándose por todas partes. Sí, y luego nada, la banda estuvo así hasta que se fue Iván en 2018 y luego pues me metieron a mí en este marrón. Y desde aquellas estamos con Damián a la batería y muy contentos. Luego Pablo, nuestro bajista, entró en 2022, puede ser. Sí, entró hace 3 años. Y así partidas pasó a su instrumento de verdad, que es la guitarra, y nada, pues aquí estamos. Y conseguimos un bajista de la puta hostia. Efectivamente. Bueno, la banda, como ya comenté antes, se hizo con la intención de hacer Death Green, que es una mezcla entre la podredumbre y la violencia del green y la oscuridad del death metal, y esa es la intención de La Hija del Carroñero siempre. Sí. Por lo demás, tenemos influencias de muchos estilos diferentes del metal extremo, porque todos escuchamos muchos, o sea, dentro del metal extremo mucha música diferente. En principio queríamos adaptar bandas que nos molaban como Machetazo, General Surgery, Autopsy o Incantation a nuestro sonido propio. Y no sé si quieres decir algo tú, sí, Damián. Nada, eso, lo que has dicho tú. Al final, pues, influencias tenemos muchas. De hecho, los dos compositores pues no están aquí presentes. Entonces, pues ellos a lo mejor dirían otra cosa un poco distinta. Pero bueno, sobre todo eso. Death metal, grindcore y black metal como influencias principales. Sí, algo de doom por alguna parte. Sí, y luego, bueno, que se podrían mencionar 50 bandas y quedarían otras 50 bandas fuera. Luego también está el tema de que uno a veces escucha una música, pero no quiere decir que vayas a hacer un tema justo pensando en esa banda. A veces te pueden salir influencias, pero bueno, la música siempre es un poco más complicada que eso. Bueno, por alusiones, básicamente la intención de La Hija del Carroñero era como crear un marco de peli de serie B o de terror y cosas así. Entonces las letras de La Hija del Carroñero siempre tratan sobre terror, gore médico, porque también trabajo en el hospital, asesinos en serie, muerte sobre todo y cosas sórdidas, pero alguna cosilla más ahí por el medio, pero el grueso es eso.
Pues nuestros bolos de intención es que sean violentos, oscuros y directo a la yugular, sin tonterías. Nos gusta crear un poco de atmósfera, como de película de terror o así, con algunas intros. Y bueno, por ejemplo, tenemos una serie de batallitas y cosas que pueden pasar y que han pasado, como que te poten en los pies, que haya hombros dislocados, que alguien se quede con las cuerdas de una guitarra marcadas en la cara, que alguien se abra la cabeza, o que el guitarrista se reviente la tocha, aparte de saltos de 2 metros de altura y todas las mierdas y caras feas que puedas imaginar. Sí, lo que se esperaría uno de un buen bolo de Death Grill. Efectivamente. Desde luego, lo que no se puede esperar de nuestros bolos son tonterías estilo bubucelas, pelotas de playa, animadoras, pongas y sobre todo nada de Switch Elon Musk. ¿Quieres añadir algo de...? Nada, todo correcto. Es el segundo LP de la banda, que coincide también con el 10º aniversario. Y bueno, va a ser lo primero que saquemos en 9 años. Lo último fue un split con nuestros colegas de Coruña, Acúfeno. La grabación se hizo en Estudios Cumbre, que es un sitio en el que también es donde ensayan Acúfeno, Cruzeiro y Cambello, y se acabaron montando un estudio allí también de grabación, que por cierto, un saludo a nuestro colega Gon, que nos ha dejado ese sitio para grabar esto. La grabación quedó en manos de nuestro amigo Miguel Villar, antiguo guitarrista de Acúfeno y actual guitarrista de Mondo Podre. La grabación en sí duró un par de días, donde se grabaron todos los instrumentos y creo que la mitad de las voces, más o menos, o un poco menos, y luego Dani subió un par de veces más para grabar el resto y pulir detalles. La mezcla también la hizo Miguel y el máster lo hizo uno de los guitarras de Aleja de Carroñero, Guille. Luego, con respecto a lo que son diseños del álbum, de portada, interiores, etcétera, que queda en manos de una colega nuestra de hace muchos años, Nerea, Macabre Designs. Y aparte de eso, pues en cuanto a fechas, no tenemos una fecha concreta. La idea es que salga a principios de año, lo antes posible, pero no podríamos dar una fecha exacta. Quizás a lo mejor como referencia a marzo, pero a lo mejor sale antes, sale después. Es lo único que podemos decir por el momento. Nada, en principio lo va a ser editado por Romantic Sons, Throne of Lies y Bizarre Leprous. Y bueno, luego tenemos un par de cosas ahí bajo la manga que a lo mejor se editan en otras zonas del mundo que no sean Europa. Y nada,
la información que tenemos hasta ahora. Bueno, tenemos una serie de conciertos fechados ya. Tenemos alguno que otro por Valencia. En Pontevedra vamos a tener un bolo, en principio para mayo, pero es una sorpresa que va a ser muy duro. Sí. Muy interesante para todos los fans del Green. Y nada, algún bolo más ahí que estamos organizando y buscando festivales para tocar en verano y en lo que salga, lo que surja a lo largo del año. Con suerte, pues igual conseguimos en abril pues montar una fecha con unos colegas de la otra punta del país, pero bueno, eso está aún por confirmar, por organizar y todo eso. Y nada, y luego por las fechas que si conseguimos algún festi o organizar alguna otra cosa por ahí, pues lo que vaya surgiendo. Sí, tampoco queremos cortar mucho las cosas, ¿eh? Somos, en ese aspecto, somos bastante caseros. Si algún festi o peña que organice conciertos en general está interesado está interesado en traernos, pues estamos aquí disponibles. Ahora tenemos Instagram también, qué remedio, tiempos modernos es lo que tiene. Así que tenemos Facebook, Instagram, o si no, pues nos pueden contactar por correo, que es lhdcgreen@gmx.es. Un saludo de la hija del carroñero a Galiza Metálica y a SOS Metal Radio Show. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica! E seguimos rodando e rodando aquí no Galiza Metálica. ¿Qué tal, Felipe? ¿Cómo te quedas con estas entrevistas, sobre todo a de Jorge, tan extensa, interesante, e la hija del carroñero, que a verdade que son moi coñeros os rapaces? Sim, brutalíssimos. Fui atropelado completamente pelos La Hija del Carroñero. É uma das bandas máis brutais da cena galega. Pois, e a verdade, moi divertidos, de verdade, moitísimas grazas envolvidos em vários projetos, non só com Hija del Carroñero, non, bueno, calquera deles son bons músicos. Podre e cenas assim, non é?
pois sí, moi extrema, mantendo alto aí o listón. Eu creo que son moi bons músicos que sempre lles gusta explorar novas posibilidades musicales extremas, sempre estamos falando de extremo. E o que é que escutamos dos La Ira del Carroñero? Pois Enterrado Vivo, Estirpando el Cáncer de Dios, sí. Úlcera Cavitada e El Argot de los Muertos, do último traballo. Sim, tudo bem interessante. Encantoume todo o que se está cocendo aí na zona esta de Ourense. Como din eles, somos de Galicia, pero bueno, vamos a chamar de Ourense pa aí, eu mandos a todos pa ali. Vamos a escoitar A Mala Sombra, unha banda coruñesa que en 2023 sacaron este novo traballo do que vamos a escoitar La Ruína del Sol. En el taller del solsticio, Odín y los dioses recortan el personal. Al mismo sol han cesado, dicen, para ahorrar. La noche hambrienta engulle los días hasta que no queda iluminación. Quien quiera luz que le pague los rayos a Thor. Magia no puedes conjurar, su idioma de runas entender. Ellos son dioses y tú solo un simple mortal. Perros del aves emergen la tierra, la primavera van a buscar. De antisistema la acusa una orden judicial. En el país de las flores la gente ha cambiado y no quiere sobrevivir. No tiene niños, se odia, emigra de allí. No se te ocurra resistar, baja la vista, cállate. Ellos son dioses y tú solo un simple mortal. ¿De qué me sirve seguir a salvo aún? Si en tus ojos ya no brilla la luz.
serea. E chegamos ao final, carísimos fieis seguidores deste gran templo da perversión sónica aquí no Galiza Metálica, acompañados polo gran imperatore das ondas, do extremo ao caos, o gran Filipe Marta. Foi mais uma grande noite e passou bem depressa. Somente grandes bandas, muita informação, aliás, que mais poderiam desejar todos aqueles que nos escutam e querem estar a par e par da atualidade mais pesada do som mais extremo galego, hein? A não ser aqui no Galiza Metálica. Foi um prazer, Pátia. E já vou indo, já vou indo. Xa. Bueno, espérate, que hai moitas cousas, sí, okay. máis mocadas. Xa me ia pasar. Xa, hai que falar un pouco de todo do que acabamos de escoitar. Por un lado, tivemos a Nin a Tiros, verdade? Sim, de Santiago Compostela. Estiveram-nos a presentear com aquele que é o seu último trabalho, um split que lançaram há cerca de 2 anos, talvez. Não é? 2 anos, por aí, não interessa agora. E os Mala Sombra tamén estiveran antes, non? Sim, Mala Sombra com La Ruína del Sol, já devidamente por aqui anunciados. Exacto. E agora nos vamos a viaxar con Cochambre, unha banda que prontamente vai a estar en concerto. Sim, vão esta passar banda aqui viguesa. por Portugal, não é? Exactamente. Mais uma banda galega a invadir o norte. Aliás, estou em casa, no território da Galécia. Pois si, vai estar en Ovar o día no buraco do bar o día 22 de febreiro, así que preparaditos porque aparte son interesantes y están con varias bandas muy poderosas, tanto de Málaga como de Porto. E que máis que teño eu por aquí? Decirvos que nos vamos a despedir con Calle del Ruido, verdade? Sí, Unha sí. banda co seu Camiño de Lama. E con Cochambre decirvos que vamos a estar con In Space. E que máis, Filipe, que máis? Que máis nos queda? Recordarlle a xente que... Que podem escutar o Galiza Metálica em podcast, em várias plataformas digitais, em mais rádios, na Galiza, em Ferrol e também em Vigo. E, claro, que estejam ligados, porque estamos de volta na próxima semana, com mais grandes sons. Xa, por certo... Até a música está, digamos, a criar um ambiente final assim mais melancólico. Sim. Passou rápido isto, eu estava a curtir tanto esta edição, não sei o que vou fazer a seguir, não sei se vou conseguir sobreviver a estar sem escutar mais um bocadinho de Galiza Metálica. Sempre podes lle dar ao play outra vez. Sim, vou dar ao play novamente aqui para entrar outra cena mais interessante. Olha, já está melhor. Así que nada, decirvos que tamén cada 15 días andaremos pola Radio Galega, Okay. no Pioneiros do Galiza Metálica, que, bueno, sempre é interesante poder escoitarnos nunha radio máis abranguente, un horario máis infantil. E, por último, pois o de sempre, queridos e queridas. E dos concertos, merca de música, e que hai que facer, Filipe? Facer o posible para que Galiza siga sendo Metálica.
anos de historias guardadas, caladas, flash na memoria desmemoriada, fixa mirada, na diana, carga palabras, dispara. Despois de tantas hostias, de andar sin rechista, coa maleta na porta, por si hai que niscar. Non somos parvos, non, sabemos se subimos ou baixamos. Van caendo como moscas, as persoas, a comba, perdoa, ponte quieto, non te movas. Resistencia nas gorxas, verbas de lume que berran e choran. Pode ser eu, pode ser ti, o primeiro vense a fundir. Pode ser o principio da fin, pode ser que non, pode ser feliz. Cara de cemento, silencio, se non estás contento. Basta de tanta elocuencia, barbas, bigotes e cellas. Non somos escravos, non, non temos cuota, puños e gaivotas. Todos espallados, naufraxio no mercado. Xeración perdida, con máis de 1000 mentiras. Son ladróns, non doy opinión, bufóns, payasos, muros e fracasos.